Réplica da señora Díaz Pérez. Gracias, señora presidenta. Señor Feijóo, os datos que deu son en A ou en B. Seguramente son en B. E vou a decirle tamén que Izquierda Unida non ten a ninguén imputado por corrupción, señor presidente. Fíxese o que fixeron, por exemplo, co Pocero, vostedes, os que gobernan no Partido Popular, a rede que foron quen de conseguir e mesmo meter, non? En todo tipo de presións a xente que gobernaba. Sí, da súa man, señor presidente, sí, señor. Mire, voulle contar unha historia, señor presidente. Vostede fai aquí en Galicia do poli bo. A mí xa me contaron de pequena, veño dunha familia que loitou contra o franquismo, que no franquismo había o poli bo e o poli malo. O poli bo era este que te daba tabaco cando estabas na cadea, e o poli malo era este que te pegaba, te golpeaba hasta sacarte a vida. Ese era o poli malo. Pero ambos os dous, señor presidente, forman parte do mesmo sistema que vostede hoxe defende. Os dous, o poli malo e o poli bo, que é, efectivamente está na súa persoa. Eu non lle falei iso máis que dun caso de fora do señor Bárcenas. Faleille de casos de imputados deste país de corrupción por casos graves. Pídolle, señor presidente, que tome medidas. Díxenlle que vostede é o responsable máximo político dos seus cargos, igual que eu serei a máxima responsable se houvese casos de corrupción en Esquerda Unida. Sería a máxima responsable e vostede me pediría que tomase algún tipo de actuación. Señor presidente, se vostede é o polibó nesta historia que semella que vai de polibó, o que ten que facer é algo moi sinxelo, señor presidente. Pídalle ao señor, a señora Mato, pídalle ao señor Rajoy que dimitan. Non hai transparencia mellor que unhas eleccións veraces, señor presidente. E maior veracidade é a que debe de facer vostede, se for unha persoa éticamente correcta, saindo fora cando estean os traballadores e traballadoras do naval, a dar a cara, a explicarlle a unha comarca que se morre de fame, señor presidente, 28,4% de paro, sin futuro. Salga de acá. Moitas gracias, señora Díaz.